Quen non soñou algunha vez con vivir nun pazo? Pois esta pode ser a oportunidade. En Galicia hai uns 300 á venda. Iso sí, estas propiedades vencelladas á clase alta galega chegan a cadar ata os 5 millóns de euros no mercado. Pero cal é o estado actual destes inmobles? Que tipo de persoas están interesadas en adquirir un? Pazos en oferta? Hoxe, no termómetro. 12:48 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Efectivamente, eses inmobles forman parte da nosa idiosincrasia, da nosa paisaxe galega, pero, oye, porque non todas as edificacións poden chamarse pazos se non cumplen estes requisitos. Os pazos foron un gran símbolo de poder dos fidalgos galegos do século XVIII. Neles habitaban os nosos nobles, pero estas edificacións van máis alá dunha simple casa. Que son en realidade os pazos? Trátase de edificios históricos con moita relevancia tanto a nivel arquitectónico como cultural. A maioría sitúase en zonas rurais, rodeados de grandes fincas e xardíns. Pero, por definición, para que un pazo sexa considerado como tal, ten que cumplir unha serie de requisitos. Di o refrán popular que se ten capela, hórreo, pombal e ciprés, pazo é. Deste xeito debemos falar dun conxunto de edificacións, na que a principal é sempre a gran casa señorial, habitada nun pasado pola fidalguía. Separadas estarían as vivendas dos campesiños, xunto con alpendres e demais edificios agrarios e gandeiros. O rexistro oficial fala duns 900 pazos repartidos por toda a nosa xeografía. O pazo de Lourizán en Pontevedra, o de Oca na Estrada ou o de Ceciñáns en Cambados son algúns dos máis coñecidos. Sen dúbida, un fiel reflexo dun pasado de esplendor. Bueno, pois se despois de ver este vídeo din vostedes, ai, como que teño os cartiños, non, Bernardo? Apetéceme darme aí un capricho. Hai pazos á venda, non? Hai un amplo abano onde elixir, efectivamente, Rocío, porque temos 900 pazos catalogados en Galicia e preto de 300, máis de 260 están actualmente á venda, dende os 180.000 euros ata os 5 millóns de euros. A Ribeira Sacra, a Costa Atlántica e a da Mariña de Lugo, ou tamén a contorna de Santiago, concentran boa parte da oferta. Pero no termómetro fixemos unha escolma de 5 exemplos por se teñen algo cambiado na casa e lles apetece darse un caprichiño. Por exemplo, este de Tomiño, feito con pedra do país e finca de 8.000 metros cadrados, ten 10 habitacións, 6 baños e mesmo unha plantación de kiwi galego coas cepas primixenias. Está á venda por 700.000 euros. Pero se queren sentir que viven nun museo, nunha homenaxe á tradición, en Rois teñen a Casa da Roisa, unha vivenda rural de 1930 rehabilitada con mobles de caoba tallada traídos directamente de Bali. Vale 1.250.000 euros. Por 50.000 euros menos, por 1.200.000, teñen este palacio na Praza da Pedreira, en Pontevedra capital. Conserva os muros do século XVI, pero, ollo, non conta con habitacións nin baños. É para reformar porque por dentro está derrubada por completo. Outra opción, a Casa Grande de Cabanas, un pazo barroco na Estrada das Pontes con 1.700 metros cadrados de casa e outros 17.000 metros cadrados de parcela. Ten pombal de base cadrada, 10 habitacións, 6 baños, dato, ten cheminea, pero non ten calefacción. O prezo do caserón, anoten, 2.850.000 euros. E rematamos con esta cucadiña. Está en Bergondo, a 20 minutos da Coruña, ten vistas ao mar, 11 habitacións, capela de grandes dimensións, palleira e varios edificios anexos adicionais a máis da casa principal. Son 3.800.000 euros, pero mellor non sei, podes intentar rebaixar uns euriños. O que está claro é que Óscar Cruz está dubidando entre todas estas opcións ou a que hoxe visita. A ver, Óscar, que nos ofreces aí en Ferreira de Pantón? Fannos prezo os do termómetro ou que? Bernardo, non te preocupes que se queres conseguir unha rebaixa, eu consigo unha rebaixa, pero é que temos aquí un pazo maravilloso, o Pazo de Goián, aquí en Ferreira de Pantón. A ver, de entrada, que me preguntaba aquí Bernardo desde o plato, canto custa este pazo, Ana? Bueno, non custa moito para o pazo que é, só custa 1.100.000 euros. 1.100.000 euros que quen non os ten, quen non os gañou nun día? Nada, para o que é, non é moito. Pero a nos os do termómetro faranos un prezo, non? Hombre, por suposto, unha rebaixiña sempre hai. Unha rebaixiña que xa falamos despois fora de plano, amigos, para ver
xa compramos nós. Pero a ver, este pazo que me dicías, claro, este pazo vale o que custa, porque un pazo xa histórico de cando estamos falando. Vamos a ver, é un pazo do siglo XVIII. É un pazo con unha superficie construída de 1.800 metros cuadrados entre a edificación principal, que é esta, máis os anexos, son unha superficie moi grande. É unha finca de 22 hectáreas, que antiguamente foi todo viñedo, hoxe en día é pradeira, parte de viñedo, pero está dentro da denominación de orixe de Ribeira Sacra. Claro, moitos cartos, pero son moitos cartos que tamén despois podemos invertir un pouco, unha inversión para que despois Claro. tamén sexa un lugar turístico, non? Por Claro. exemplo. E co pazo, de feito, está semi-reformado. O actual dono empezou a reformalo para convertilo nun pazo de turismo rural. Que pasa? Que o dono é maior, os seus fillos, bueno, teñen outros traballos, dedicanse a outras cousas, e por ese tema é o que vende. Porque normalmente a xente que ven a intentar mercar este tipo de lugares, este tipo de pazos, sempre pensa no turismo ou pensa máis en vivir aquí? Bueno, nos pazos grandes, en xeral, o normal é que sean dedicados para turismo. Hai algúns pazos máis pequenos que sí, que son pensados para vivenda particular. E falando así de prezos, porque este sí costa 1.100.000, pero máis ou menos a media que tes ti, porque supoño que terás máis pazos por aí, a media que tes ti por aí, de canto a canto vai? Bueno, de pazos pequenos pode ir pois, desde 400, 500.000 euros hasta 1.000.000, 1.500.000, depende do pazo, depende da ubicación, depende moito. Sí. Pois xa sabedes, amigos, 500.000 euros os máis pequerrechos e 1.000.000 e pico mellor estes máis grandeiros cunha historia maravillosa, amigos, que tedes aquí neste pazo que tedes que visitar. Pazo de Goián, en Ferreira de Pantón. Moitísimas grazas a Ana por darnos acceso e xa sabedes, amigos, vou conseguir agora un descontiño. Bernardo, non te preocupes que aquí este comprámolo nos, amigos. Así que descontiño só para Bernardo, Óscar. Tomo nota, querido. Un biquiño grande, bueno, non dirán que aquí no termómetro non damos ideas para todos os petos. Por certo,